A Pulso Activo, eu son Edi, o teu adestrador. E hoxe imos facer unha rutina sinxela pero efectiva. Nada de complicarse. Só te necesito a ti e o teu corpo en movimento. Comezamos. Benvidos unha mañá máis aquí a Pulso Activo, como a sempre moi ben acompañado. Como estamos, rapaces? Hola, Edi. Bos días. Estamos ben. Estamos ben? Así me gusta. Falo por todos. Hai unha idea extendida que é falsa, que para que o exercicio sea efectivo ten que haber dor. Non é así. O exercicio ten que ter unha intensidade adecuada, tens que aplicar un descanso adecuado e, sobre todo, se queres que sexa máis efectivo, pois a facer unhas progresións adecuadas. Sí, un pouquiño de hasta aí, pero non querer facer todo o primeiro día, non. Porque despois ven unha avería, ven aí unha lesión, e daquela sí que hai que parar. É que eso de no pain no gain non é verdade. Se hai dor, hai que parar. A proba son eu, que me fixeron seguir e rompín o supraespinoso. Sei que tens que sentir o exercicio cando fas, pero non ten que chegar a doer. Tampouco lle tens que poñer moi pouco peso, porque se lle pos moi pouco, ao final é como se non fixeras nada, pero tens que buscar o equilibrio. Eu creo que non é preciso que doa para que sexa efectivo un exercicio ou calquera cousa na vida. Se manca, se cadra aí non é. Veña, imos comezar, como sempre, con mobilidade articular. Imos levar aí a cabeciña a un ladiño e cara a outro, movendo o pescozo, movimentos curtos, suaves. Arriba e abaixo. Iso é. Imos cara os ombreiros. Anxo, que? Parece que estás dormindo. Outra vez. O sea, claro. É na chudura do fin de semana ou que? No, que a do fin de semana non me dura. Ti auga, non nada máis. Efectivamente. Por Oye, dentro e pois, por Que fora. falando de auga, os bombeiros. Cambiamos o sentido. Pois eu teño que mandar un saúdo aos bombeiros de C que me dixeron que nos ven todos os días porque, claro, sei que hai un compañeiro de Fisterra e entón, pois, que nos ven todos os días. Fisterráns polo mundo. Eso é. Más na cintura, eu sei quen é, Tamén, mandar un saúdo a todo o mundo que nos ve cada mañá. Sí, eso de Que increíble, Os bombeiros de C. é increíble a xente que nos ve cada día, que me para pola calle e me di que fan xinasio con nos polas mañás, de verdade, certo. quedo moi sorprendido, Sí, sí. E non é ser unha fantasma, é a verdade o que estaba a ocurrir. Cambiamos, hasta recoñecen a Anxo e todo. A mí, eu outro día fui a Paulino e firmei aí autógrafo. O teu primeiro bolo, non? Sí. Non paguei nin entrada, pasa checo igual que a ti en Madrid. Xuntamos pernas. Oye, pois parecerá unha broma, pero eu, a min no súper, Tamén, non? de verdad, que me recoñeceron pola voz. Tú esa que faz o gimnasio polas mañás e dixenlle, sí. Este día falei con alguén, teño que facer memoria. Cambiamos con alguén en Madrid que era daqui de Ourense e coñecíache a ti, Noemi. A ver si... A ver, quen, contame. Pois mira, traballaba nunha discoteca. Claro. Pero non sei dicir ahora ningún nome ni nada, conocino ali. E con eses datos xa sabes Pois, que con eses datos... no, despois se fago memoria vou ter que facer memoria, a ver. Xa non te acordarás de nada, que vas dicir. Xa sabes que a miña memoria non é boa. Pois, correcto, sabémolo. A que hora foi o da camarera? Mais ou menos. Pois máis ou menos as 4 da mañá. Nada. Nada, estaba xa o cerebro... Xa estaba aí. Non, estaba ben. Está Edi fora, forísimo. Pero a memoria non é o meu. Se di bebe auga. Sí, Edi fora de xogo, as Hacia 4 da mañá. dentro. Vale, moi ben. Veña, unha vez que rematamos a mobilidade articular, imos pasar co quecemento. Para a clase de hoxe, que ven sendo de cardio de forza, o único que imos necesitar é a esteira e as gomas, vale? Así que collemos todo e comezamos. Bueno, famoso, no. Xa o dixen que outro día fun a Paulino e xa me pediron unhas fotos, cousa que é verdad. Pero dai a famoso tampouco. Porque a verdade, isto de salir na tele, queiras ou non, estás entrando todos os días nas casas da xente. Non é que sexamos famosos, é que xa nos recoñecen pola rúa. A min no súper. Un día estaba na cola e díxome unha señora, ai, ti
ti eres esa que faz gimnasio polas mañás? E eu, sí, é que che recoñecín pola voz. E dixen, ai, si son. Moi ben, unha vez que xa temos todo, imos comezar co quecemento e o primeiro exercicio vai ser unha marcha aí 30 segundiños de exercicio. Imos activando o corpo pouquiño a pouco, movendo os brazos, pernas. Así vas ti co facho, non? Que? Cantocha, non, había que andar máis. Veña, imos agora aí golpeando aí arriba. Ibas facendo marcha? No, Non. íbamos correndo así a paso lixeiro, pero tampouco a 100 por hora, 500 metros, non? Sí. Era. Sin cansarse. Pero levábamos un escolta por si acaso pasaba algo. Recollía el o facho para leválo. E no coche iba un cacharriño con lume prendido que prendera Vale. en Último exercicio, ahora contas. Sí. Toco abaixo e arriba, vale? Dime, Estrella, que me estás dicindo? Digo que levaban o lume prendido nun cacharriño, non sei como chamalo, por si acaso pasaba algo, que o lume non se perdera, sabes? Claro. Que fora original que prenderan en Grecia. Ah, comezou en Grecia Sí. o percorrido. Claro, en Atenas, sempre. Prenden ali o lume, ven en avión ou en barco, bueno, dependendo de onde señan os xogos. E si, fan o relevo. Vale, moi ben. A min nadie me parou por a rúa para por sair neste programa. É verdade que, bueno, antes estaba Silvia, unha compañeira, e ao mellor ela, pois sí, pero non é algo que me pasa a min, nin me regalan nada no supermercado, nin nada deso, non? Desde que fago un chamamento, se alguén quere regalarme algo, pois estou aperta a suxerencias. Imos comezar ca parte principal, vale? Son 9 exercicios neste caso, 2 roldas, 30 segundos de traballo, de descanso. Estamos preparados? Vamos. Sí, vale, pois o primeiro exercicio, imos abrir ben as pernas, imos baixar o cu en posición de agachamento, imos comezar movendo aí como se fosen unhas cordas imaginarias, aí, movimento de brazos, como se fosen aí os cabos do mar, dos barcos, ou se tocara desa batería tamén. Veña, aí manteño 30 segundos de traballo. Sigo. Aí o cuño cara atrás. Ánimo, un pouquiño máis. 3, 2, 1. Vale, moi ben. Veña, unha vez que rematamos o exercicio de cardio, imos coller a goma porque ven o primeiro da forza, vale? E o que imos facer é colocar a goma no centro, pisamos cos pés, collemos os extremos e o único que imos facer é acercar os ombreiros ás orellas, sí? Tensamos ben aí, que haxe un pouquiño de intensidade, 30 segundiños comezan xa. Aí, levamos o embigo cara adentro, cada vez que acercamos ombreiros ás orellas. Ánimo. Vale, moi ben. Temos un bombeiro na clase da miña meniña, un papá é bombeiro e díxome, ai, vemos todos os días cando almorzamos. Se non estuveramos almorzando, seguro que facíamos exercicio con vos. Zancadas hacia atrás, vale? Ímolas facer un pouquiño dinámicas, non imos parar tanto, cada un ao seu ritmo. O que vou facer é aquí e intercambiando, vale? Veña. Estamos? Veña, imos aló. Vai. Se nos costa moito así, facémoslo máis despaciño, controlando o movimento. Aí. Acercamos o xonllo ao chan. O de diante non sobrepasa a punta do pé. Ai, Dios mío. 30 segundos só. Ánimo, veña. Non me faga rir.
Sigo. Que a min costa de concentrar. Vale. No. Tama zancadas, pois que me doían os xeonllos, porque ao meterlle o saltiño ese había máis impacto. Bueno, non me doían, pero molestaban. Ui, Anxo, tío, sí. Teño que tomar coláxeno porque me dan os xeonllos, Claro, xa que non che dan. Veña, xuntamos pernas, brazos aí flexionados, collemos aire. Separamos o peito do chan. Podemos separar as mans ou cas mans no chan. Aí, moi ben. Activamos glúteos. Pernas xuntas. Iso, Ai, a mí salta-me a barriga. Xuntas pernas, Estrella. Nota na barriga. Apreta os glúteos, xunta pernas, xunta pernas. Apreto todo. Ai. Vale. Moi ben. A seguinte exercicio. Imos colocar en posición de pirámide cos talóns cerca do chan, as mans separadas en chula dos ombreiros, un poquinho máis que adiante, o cu apunta cara arriba e agora vou ca man contraria ao pé contrario, sí, collo aire, solto, 30 segundiños. Intento manter os talóns o máis preto do chan mentras acerco a man. Epa. 3, 2, 1, vale. Ai, hoxe gustoume moito a clase, porque foi en esteira, fixemos moitos exercicios, ca goma e tal, foi moi variada e fíxome suar. Imos facer agachamentos con salto, vale? Que nos costa moito con salto, sen salto, sí? Pero nós, como estamos en forza, aquí se Anxo. Sí, con ganas, sen salto, ¿no? Imos saltar aí, veña. Levamos o cu cara abaixo e pegamos un chipo cara arriba. Aí, cada un o seu ritmo. Moi ben, seguimos. Ai, eu xa paraba. No. Moi ben. Seguimos, seguimos. Un poquinho máis. Vale. A min cóstame saltar, porque como hai unhas semanas de unha boa trompada caendo dos patís así para atrás, cando salto aínda me retumba, vamos decir, a parte baixa do lombo, que soa máis fino, non? Co pé esquerdo, tenso. Co brazo dereito, vou colocar nesta posición, vou facer patada de tríceps, vale? O que vou levar é o brazo extendido cara atrás. Comezo ca man pegada á costela, collemos aire, lombo recto e soltamos cara atrás. 30 segundiños. Imos agora co brazo dereito e na seguinte rolda co esquerdo. Se tiñamos frío, Non, agora temos calor. frío ningún. Mantemos goma. Estrella, o brazo flexionado, vale? Flexionado e estiro cara atrás. Vale. Vale. Veña. Imos a esteira. Imos facer a táboa, vale? Cos antebrazos apoiados. O que pasa é que agora imos ya a engadir aí un pequeno balanceo que as puntas dos pés. Vou cara adiante e cara atrás un pouquiño cos talóns, vale? Cara adiante e cara atrás. Son 30 segundos de traballo que comezan xa, veña. Un poquinho cara adiante, cara atrás. Un pequeno balanceo. Cóbados debaixo dos ombreiros. Noemi, baixa un poquinho o cu. Así me gusta. Iso é. Vou en bloque cara adiante e cara atrás. Tres, 2, 1, vale, moi ben. A clase de hoxe, bueno, regulera para min, porque cardio e forza sempre se me fai un pouquiño costa arriba,
pero ben, dentro do que cabe ben. Veña, agora colocamos as gomas deste xeito. Pés separados a anchura das cadeiras. Levo o cu un poquinho cara atrás. E arriba, flexionando, vale? Flexiono. Apreto glúteos. E arriba. O peso morto. Levo o corpo un poquinho cara adiante. Mantendo o lombo reto. Mirada á fronte. Semiflexiono as pernas. Activo glúteos. E incorpórome cara adiante. Cara arriba. Ánimo. Vale, perfecto. Con este exercicio rematamos a primeira rolda, vale? Quédanos outra. Estiramentos. Como imos? Ben. Veña, así me gusta. Ai. Con enerxía, que non se diga. Vale, recordamos, primeiro exercicio era movimento de cordas. Sí, veña, abrimos pernas, máis da anchura das cadeiras, cu cara abaixo e comezamos a mover aí os braciños. Aí. Intensidade. Mantemos o cu cara atrás, lombo recto. Movemos brazos con enerxía. Iso, Imaginamos aí que temos unhas cordas. Ánimo, sigo. 3, 2, 1, vale. A clase de hoxe foi un pouco dura. Estuvo ben, porque é sempre unha combinación de, bueno, de exercicios, cardio, forza. A clase estuvo ben, foi movidiña, gustoume. Tensamos aí a goma. Collemos extremos, que este tensa xa. Collemos aire. Estamos, Estrella? Estamos, veña. Imos aló, 30 segundiños, comezan xa. Imos collendo aire porque o seguinte son as zancadas, vale? Que xa vin antes que algún sacaba a lingua para fora. Ah. Anxo, eu non nos damos por aludir. Non, eu vou facer normal que me den os xoños. E lo de que che den os xoños? De ir correr, o outro día fun correr 35 kilómetros e ao final eso notase. 35 Vale. kilómetros. Xa. Sí. Algún menos sería. No. Cantos dixestes? 35. 35? En que? En bici? No, kilómetros correndo. Sí, home, sí. Bueno. É que vindo de Anxo nunca sei cando é verdade e cando é mentira, porque é difícil adiviñar. Podría ser. Se che digo eu, non o creas, pero 35 kilómetros, Anxo, cádralle. Enseñaste o reloj. Vale. Veña, imos cas zancadas agora. Preparámonos e comezamos. Veña, cun saltiño. Acordaderos do pamporrazo que me din hai unhas semanas cos patís. Sí. claro. Ai, che doi. Lo sinto, Eu vou non facer como Estrella Andade Chan, xogando con porque- lume. Si non te vayas mancar. Verdad, Estrella? Que necesidade de correr. Ánimo un poquinho máis. Últimos segundos. 3, 2, 1. Vale, moi ben. As zancadas en movimentos, pues eso é matador. O sea, eso é para romper, non sei, algo. Xuntamos pés, apreto glúteos e aí 30 segundos elevando o peito do chan. Sen facer forza nos brazos, vale? Forza na zona lumbar. Pés xuntos, Estrella. Ai, Aí. Separa un poquinho máis os brazos. Aí, 90 grados. Flexiona. E separa o peito do chan sen facer forza nos brazos. Non fago forza, non. Así me gusta. Moi ben, Noemi. Moi ben, Raquel. Ben, Anxo, Estrella. Seguimos un poquinho máis. 4, 3, 2, 1. Vale. Veña, agora imos traballar en posición de pirámide. Recordade, vale? Man o pé contrario. Ora, o cu apunta cara ao teito. Talóns cara ao chan. As mans un poquinho máis sedentadas a altura dos ombreiros. Collemos aire e imos aló. Ao ladiño e a outro.
Ay, se me escapa a camiseta. Mellor. 3, 2, 1, vale. Bueno, eu estou fachidosa de min, porque ao principio para facer as zancadas e moitos exercicios tiña que coller a pica ou unha cadeira e agora vou nos facendo, non é que me saian de maravilla, pero eu estou satisfeita coa miña evolución, sabes? Estamos listos? Estamos. Estamos. Veña, imos aló, comezamos. Veña, que se enteren os veciños de abaixo que estamos aquí en pulsativo, eh? 3, 2, 1, vale. Veña. Collemos a goma. Tócanos a traballar co brazo esquerdo. Antes fixémolo co dereito. Para non descompensar aí o corpo, imos agora co esquerdo, sí? Recordade, man dereita apoiada no muslo dereito, lombo recto, mirada á fronte, a man aquí na costela, co cóbado apuntando cara atrás, collemos aire e exhalo, estendo. Moi ben, ánimo, eh? Estamos rematando xa. Últimos segundos. Vale. Veña. 30 segundiños de táboa. Imos o chan, quedan os dous exercicios. Imos darlle caña aí. 1 minuto de traballo, eh? Cóbados debaixo dos ombreiros. Estiramos o corpo. E aí, cas puntas dos pés, un balanceo cara adiante e cara atrás, vale? Ai, moi ben. Iso é en bloque bon, vale? Un poquinho cara adiante e os talóns cara atrás. Fixamos ese cubo que non está apuntando cara ao teito. 4, 3, 2, 1, vale. E veña, imos rápido co último exercicio. Que presa hai, oi, andar a correr. O peso morto. Tamén chamado sentadillas. Non, hai varias formas de facelo. Este cas pernas semiflexionadas. Vale, vale. Veña. Colocamos deste xeito. Anxo desbloqueando o seu rosmador. Collemos aire. Estamos. Sigamos. E veña, imos alá. E inclino o corpo un poquinho cara adiante. Apreto glúteos. E volvo cara arriba. Mantendo o lombo recto. Últimos segundos da clase. Vale, moi ben, rapaces, veña, imos pasar estiramentos, moi bo traballo. Arriba eses braciños, separamos pernas, imos a un ladiño, aguanto aí. Cara ao outro. Recordade na casa estirar todo o tempo que queirades, todos os músculos que traballamos. Ao centro, collo aire pola nariz e solto pola boca. Xunto máis, vou cara a un ladiño, aguanto aí. Cambiamos. Vamos cara ao centro, espaciño cara arriba, estiro o brazo, acerco. Cambiamos. Estou suando, eh? Sí, estou respirando.
Moi ben, fantástico traballo, xentiña. Moitísimas grazas por acompañarnos unha mañá máis aquí en Pulso Activo. Recordade manter o corpo en movimento, ainda que sexa un pouquiño. Corpo e mente agradeceno. Eu son Edio, o vosso adestrador, e lembrade, manter o pulso activo. Moi ben, así me gusta.